Por iso estamos hoxe aquí, para intentar entender un pouco máis de que estamos a falar, non? Pois das carrachas, pois as enfermedades que transmiten, e agora alguén que sigue cos parásitos, pero que neste caso mete o zoco na merda, que decir, vai directamente a él, tamén vai disimular, vai decir, tomamos mostras fecais, que decir, el meteuse en isto, David García Dios, que vai nos falar de parasitacións en gando vacún nas comarcas de Ordes, Arzúa e Terra de Melide. Un aplauso. Bueno, eu vou vos falar dun estudo que realicei o ano pasado sobre os parásitos que podemos ver mediante a técnica de flotación que apareceron no gando vacún en estas tres comarcas galegas. Bueno, Galicia é a segunda comunidade autónoma en cabezas de gando vacún, co 15% total do Estado, só por detrás de Castela e León, e ten ademais unhas condicións climáticas e ambientais con temperaturas moderadas e precipitacións frecuentes que propician o desenvolvemento de parásitos nos pastos. Neste caso, os parásitos que estudamos son, como dixen, os que se poden ver coa técnica de flotación, que a explicarei máis ou menos un pouco máis adiante, e son os coccidios e os nematodos gastrointestinais. Os coccidios son parásitos unicelulares, son protozoos, e os nematodos gastrointestinais son os comúnmente coñecidos como vermes gastrointestinais ou miñocas ou este tipo de... O que imos ver son as súas formas resultantes da reproducción sexual do parásito, que son os oocistos no caso dos coccidios e os ovos no caso dos nematodos gastrointestinais. Ben, os obxectivos deste estudo foron, en primeiro lugar, coñecer a prevalencia e a intensidade de eliminación fecal de protozoos e nematodos gastrointestinais nas comarcas estudadas. En segundo lugar, identificar as especies de Eimeria, que ven sendo o coccidio que atopamos nos ruminantes, e os xéneros de nematodos gastrointestinais que afectan o gando vacún da zona. En terceiro lugar, estudar a influencia de distintos factores de risco dependentes do animal e do entorno sobre as prevalencias e as intensidades de eliminación. Entón, para isto, a área de estudo foi delimitada por estas tres comarcas que se ven no mapa, que son Ordes, Arzúa e Terra de Melide, e escolleronse un total de 232 femias de máis de 12 meses, procedentes de 12 explotacións, 6 eran de carne e 6 de leite, e as mostras recolleronse entre xaneiro e marzo deste mesmo ano. As mostras foron recollidas directamente do recto dos animais para evitar contaminacións externas. Como dicía, metendo o pé na... a técnica de flotación basease en que os parásitos en estudo flotan en solucións de elevada densidade, co cal, cando engadimos solución salina saturada, que ten unha densidade de 1,19 gramos por mililitro, estes ovos ascenden e son máis sinxelos de observar ao microscopio. Posteriormente, cas mostras positivas, realizouse un cultivo para obter parásitos en etapas nas que é máis sinxelo identificalos. No caso dos coccidios son oocistos esporulados e no caso dos nematodos gastrointestinais temos larvas no seu terceiro estadio larvario. Xa falando dos resultados, nos coccidios obtivemos unha prevalencia do 12,93%, é unha prevalencia baixa, sinal de que o parásito está presente pero controlado na zona obxectivo, e a análise estatística devolveu dous factores de risco, que foron a idade e o tipo de cama. Deste xeito, os animais menores de 4 anos e os que dormían en cama de cemento presentaban unha prevalencia maior. A intensidade de eliminación media foi de 108,33 oocistos por gramo de feces, e tamén unha intensidade bastante baixa, e a análise estatística non devolveu ningún factor de risco neste caso. En canto á prevalencia por especie, identificáronse un total de 6 especies de Eimeria, que son por orde esas que tedes nas fotos,
É simplemente comentar a presenza nos dous primeiros lugares destas dúas especies. Eimeria bovis é unha das especies recoñecidas como patóxenas, e Eimeria burnensis xera algo máis de controversia, pero sí que se ten relacionado con algunhas diarreas en becerros. No caso dos nematodos gastrointestinais, a prevalencia tamén foi bastante baixa, do 13,36%, e neste caso os factores de risco devoltos pola análise estatística foron a idade e a finalidade da explotación. Na idade temos que os menores de 4 anos tamén presentan unha prevalencia maior, e na finalidade da explotación que os animais procedentes de explotacións de carne, que na zona estudada son máis de ámbito familiar, menos profesionalizadas, pois tamén tiñan unha prevalencia maior. A intensidade de eliminación media foi de 100 ovos por gramo, e tampouco se obtivo neste caso ningún factor de risco. Ben, en canto á prevalencia por xénero de nematodos gastrointestinais, identificáronse 6 xéneros diferentes, e dentro do xénero Cuperia puideronse identificar dúas especies, Cuperia oncófora e Cuperia punctata. Comentar sobre isto que Cuperia oncófora e Ostertagia son dous parásitos que, ademais de poder causar unha patoloxía clínica, ten un efecto inmunosupresor, co cal poden fomentar a infección dos hospedeiros por parte de outros parásitos. E daqui comentar, como curiosidade, unha das claves para identificar os distintos xéneros é a porción distal da cola da larva, que aquí, isto é unha larva de Trichostrongylus, que ten a porción distal moi corta. Esta é Cuperia oncófora, que ten a parte distal moito máis longa. Xa para finalizar, as conclusións que sacamos deste estudo: en primeiro lugar, os parasitos estudados son comuns na área obxectivo, a prevalencia individual é baixa grazas á inmunidade adquirida dos animais e ás boas prácticas de manexo dos gandeiros. Os factores que influen na prevalencia de cocidios son a idade e o tipo de cama, e nos nematodos gastrointestinais tamén a idade e o manexo e carácter profesional das explotacións. E por último, como dixemos, identificáronse un total de 6 especies de Eimeria e 6 xéneros de nematodos gastrointestinais. En definitiva, isto quere dicir que nesta zona estudada temos unha situación de estabilidade zoótica. Que significa isto? Pois que os parásitos están presentes, pero mantéñense en niveis bastante baixos, e a aparición de signos clínicos é moi pouco frecuente. Isto non quere dicir que poidamos baixar a garda en canto a isto, especialmente cos animais máis novos, porque son os que poden efectivamente desenvolver unha sintomatoloxía clínica, e por tanto temos que ter especial cuidado e saber que estes parásitos, aínda que non os estamos vendo, están aí. E nada máis, moitas gracias.